Xa está en marcha a campaña de Nadal de Noia histórica con importantes novidades tanto para os establecementos participantes como para os seus clientes. Este ano, por primeira vez, convócase un concurso de escaparatismo no que o establecemento gañador recibirá un premio de 1.000 euros. Os locais repartirán ademais agasallos e máscaras entre os seus clientes, que recibirán tamén un rasca por cada compra. O concurso de escaparates no que hai participando neste momento 37 establecementos de Noia con unha gran repercusión a nivel de redes sociais, na que o escaparate gañador o terá un premio de 1.000 euros e todos os participantes contan con unha aportación económica por parte da asociación. Paralelamente a eso, a todos os asociados, llevamos a facer entrega de uns agasallos para entregar aos seus clientes e dunhas mascarillas conmemorativas pois das datas que estamos a celebrar. Este ano, ademais, a campaña incorpora unha iniciativa para colaborar coa hostalería de xeito que o comercio local convidará aos seus clientes a unha consumición nos bares e restaurantes da vila. Unha campaña que leva por nombre Hoxe por ti, mañán por min. Nesta campaña o que conseguimos é que a mitad ou a práctica totalidade do comercio local de Noia, asociado a Noia Histórica, vai a poñer en marcha unha iniciativa na que van a convidar aos seus clientes a unha consumición na hostelería de Noia. O Concello súmase a iniciativa co alumeado e ambientación das rúas, así como os obradoiros e actividades de conciliación que organizarán durante todas as festas. Temos un campamento de Nadal que comezará o día 23, que será en horario de mañán, de 10 a 1, e logo pola tarde varios obradoiros preparados, tanto na Rúa do Curro como no mesmo Museo do Mar, con obradoiros relacionados co Nadal e co mar. Os máis pequenos poderán tamén achegarse ata a Rúa do Curro para depositar as súas cartas no trineo de Papá Noel. E xa en xaneiro recibirán a visita da Caravana de Reis, que percorrerá as parroquias para recoller as misivas dirixidas aos magos de Oriente.